Bueno, bos días. Empezamos. Rematada a reunión do Consello da Xunta de Galicia, como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes dos que tratamos e acordamos. O primeiro non é un acordo propiamente, é un balance que coñeceu o Consello da Xunta de Galicia, pero creo que especialmente oportuno nestes momentos porque fai referencia ás incidencias e as conseguintes actuacións feitas pola Consellería Responsable de Infraestructuras derivado de todo o que aconteceu nas estradas polas borrascas, polo tren de borrascas que tivemos nas últimas semanas. A rede viaria autonómica ten algo máis de 5.500 kilómetros e garantir a súa seguridade e o seu bo estado é unha prioridade. De feito, destinamos nestes orzamentos 71,5 millóns de euros solo o mantemento da rede autonómica de estradas, os 5.500 kilómetros. Isto é un mantemento ordenario, pero durante estas últimas semanas houve moitos incidentes, moitas incidencias que houve que resolver derivado das borrascas. Concretamente, 1.150 incidencias se registraron nas estradas autonómicas a causa dos temporais entre 1 de xaneiro e o pasado 15 de febreiro. 341 en Pontevedra, 301 en Lugo, 271 na Coruña e 237 en Ourense. As incidencias relacionadas con limpar estradas de restos de auga, de árbores, desprendementos, problemas que se produciron no firme por mor das drenaxes. A práctica totalidade destas 1.150 incidencias están resoltas e solamente estarían por rematar, están en curso de resolverse, a reparación dos desprendementos que houve nas autovías do Morrazo e do Val Miñor. Isto é o contido xeral deste balanzo, deste informe que hoxe presentou ante o Consello a Consellería de Infraestructuras. Hai outro acordo promovido por esta Consellería que ten que ver co proceso que se está seguindo dende que no ano 2025 un ditamen da Comisión Europea cuestionou a legalidade da prórroga da concesión da autoestrada ata o ano 2048. Saben que este ditamen da Comisión Europea daba un último aviso ao Goberno Central advertindo que España podía ser levada, ademais, ante o Tribunal de Xustiza da Unión Europea. O Reino de España fixo alegacións sobre este asunto. A Xunta de Galicia reclamou repetidamente que se nos dera traslado estas alegacións, asunto do máximo interese, avaliado polo Parlamento de Galicia, ten que ver con todas as cuestións que xiran ao redor da AP9 e o Ministerio, repetidamente, por unha última vez recentemente, negounos todo acceso á información basándose en cuestións de confidencialidade, de oportunidade, todo tipo de excusas. Por lo tanto, non sabemos o que o Reino de España, o Goberno Central, contestou frente a ese dictamen da Comisión Europea. Por lo tanto, non nos queda outro remedio, despois de terlo intentado, e foi o que hoxe acordou o Consello da Xunta de Galicia, presentar un recurso diante da Audiencia Nacional solicitando que se obrigue o Goberno Central a informar a Xunta de Galicia sobre a resposta que lle deu o Goberno de España á Unión Europea frente a ese dictamen que se refería, que cuestionaba a prórroga da AP9. Entón, presentarémolo e esperemos que teña que ser judicialmente, lamentamos que teña que ser así, que se lle obrigue o Goberno a darnos conta destes documentos. Outro informe ten que ver con mobilidade, pero presentado pola Consellería de Presidencia. En realidad é unha reiteración, unha actualización, si moitos cambios de datos, porque non se produciron, dos prazos para a construción do tramo que falta entre Vigo e a fronteira portuguesa, ben a conta da visita, da entrevista que, como saben, a semana pasada mantiven con o novo alcalde de Porto. Un dos temas centrais, o central de feito, foi a ratificación por parte foi o alcalde do Porto, que, lóxicamente, falando co seu goberno, dos prazos para a execución da infraestructura ferroviaria de alta velocidade que conectaría Portugal
con o noso país a través da fronteira en Valencia do Miño, en Tui. Ratificouse a vontade de Portugal e isto contrasta co ritmo pausado e coa falta de información do Goberno de España. Por tanto, o que fixemos foi volver a avaliar os prazos que quedarían pendentes para que se construya esta infraestructura clave. Os datos non varían moito e volvemos a reafirmarnos, a nos gustaría que fora outra cousa, en que ata o ano 2037, si se empezara e non se perdera tempo a partir de agora, non estaría executado o tramo ata Porriño, simplemente a salida sur. O tramo dende Porriño ata a fronteira portuguesa ten uns prazos moi parecidos. O que analizamos foi a saída sur e o que demostra este informe, volve a ratificar, é que o estudio informativo que xa tiña que estar rematado volvese a anunciar un novo adiamento ata outono, é dicir, 2 anos máis do que estaba previsto inicialmente. Despois do estudio informativo tería que vir a tramitación ambiental, 18 meses mínimo, e a contratación do proxecto, que son como mínimo entre 2 ou 3 anos máis despois as obras, que terían que ser de unha enorme complexidade, e sería un mínimo de 5 anos. Por lo tanto, este tramo, insisto, se o Goberno empezara a traballar xa, non estaría antes do ano 2037-2038. Por tanto, non ten ningún sentido seguir mantendo que o culpable do retraso é a falta de vontade do Goberno portugués e que o Goberno de España non tería ningún problema en ter executada esta infraestructura no ano 2032, o día que se puseran a traballar, e este informe que acabamos de coñecer e que está a súa disposición volve a acreditar o contrario. Cambio de asunto, a proposta da Axencia Galega de Turismo, dentro da estrategia para seguir potenciando unha circunstancia da que xa disfrutamos, pero que se pode desenvolver moitísimo máis, é as posibilidades en materia termal que ten Galicia. A provincia de Ourense é o segundo lugar de Europa con máis fontes termais, e un de cada 5 establecementos termais que existen en España está en Galicia, 3.000 plazas de aloxamento, por lo tanto, hai que seguir perseverando neste desenvolvemento, e o que fixemos foi aprobar unha asignatura, un convenio, no que a Xunta de Galicia, un convenio co Concello de Cortegada, no que a Xunta de Galicia aportaría 650.000 euros para melloras no balneario que existe en Cortegada. Falamos dun balneario ten casi xa 100 anos, do ano 1937, está declarado como BIC, ben de interese cultural, e destinamos 650.000 euros á súa reforma, á súa adaptación, para que siga prestando servicios turísticos e termais. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Cultura, hoxe aprobamos a integración na rede galega de museos do novo museo do Real Club Deportivo da Coruña, que se vai inaugurar mañán, que vai supoñer un percorrido pola historia do Deportivo da Coruña, un club con 120 anos de existencia, como saben. Este museo vai albergar máis de 2.000 pezas, trofeos, equipacións, fotografías, xornais e obxetos persoais dos xogadores, en definitiva, a historia do clube. Integrámoslo na rede galega de museos. Con isto se garante unha serie de requisitos cara ao público, horarios, instalacións, seguridade, e tamén que poida acceder ás axudas públicas que convoque a Xunta de Galicia. Con esta integración xa son 97 os centros que están na rede museística galega. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Política Social, hoxe aprobamos a licitación por 1,5 millóns de euros das obras que van permitir na cidade de Vigo ampliar a escola infantil que está no edificio coñecido como Gota de Leite. Por lo tanto, ten dúas finalidades este investimento de 1,5 millóns de euros. Por unha banda, aumentar as prazas da guardería que xa existe ali, que está aberta, ahora ten 102 prazas, ampliaríamos a 30 máis, pasaría a ter 132, e, ademais, parte das obras irán destinadas a que no edificio da Gota de Leite se ubique o punto de encontro familiar, o PEF, que atendería toda a zona do barrio de Lavadores, alrededor de 500 familias pasarían a estar atendidas, os que necesiten este servicio, con este novo punto de encontro familiar. E, ademais, albergaría, é outra previsión, a primeira unidade pública de atención postémpera de Galicia, é dicir, unha unidade para atender a nenos de máis de 12 anos, atención postémpera, que teñan problemas de desenvolvemento. Vai ser a primeira unidade pública e tamén estaría ubicada no edificio da Gota de Leite,
xunto con unha guardería ampliada e o punto de encontro familiar, investimento de 1,5 millóns de euros. Aprobamos a licitación das obras. Cambio de acordo, fixemos un balance a proposta da Consellería de Presidencia sobre o nivel de utilización de dúas tarxetas, a tarxeta Xente Nova e a tarxeta máis 65, que permite que a xente xoven e os maiores de 65 poidan viaxar de balde no transporte autonómico, que son os autobuses interurbanos, o transporte marítimo da Ría de Vigo e os servicios ferroviarios da área de Ferrol. Ben, o que acredita este informe é que teñen un elevadísimo nivel de utilización estas dúas tarxetas. Conxuntamente, o número de persoas que viaxan de balde no transporte público autonómico con estas tarxetas aumentou un 13% no ano 2025 e xa son 270.000. En total son máis de 11,2 millóns de viaxes de balde, viaxes gratis. Isto permite un aforro de casi 20 millóns de euros no ano 2025 aos usuarios. A tarxeta Xente Nova, o balance demostra que no ano 2025 realizáronse unha media de 620.000 viaxes de balde ao mes, que foi un 9% máis que no ano 2024. E a tarxeta máis 65, de máis recente implantación, leva 2 anos, pero cunha utilización, a verdade, que moi notoria, os usuarios realizan unha media de 312.000 viaxes ao mes e cun aumento dun 20% respecto ao ano 2024. Por tanto, estas bonificacións están logrando, según acredita este informe, o seu objetivo, que os galegos empreguen estes dous colectivos, cando menos cada vez máis o transporte público. Cambio de acordo a proposta da Consellería de Medio Ambiente e dentro do desenvolvemento das competencias unha vez asumida a xestión do litoral, dende un de suyo, por darlles un dato, dende un de suyo que tramitamos as autorizacións, levamos resoltos a 920 expedientes nun tempo sensiblemente inferior ao que antes había que esperar cando se gestionaba o Estado. Agilizamos, simplificamos trámites, hai un formulario único para todas as autorizacións e agora queremos, ademais, garantir a máxima transparencia respecto do coñecemento das autorizacións que estamos dando. Por lo tanto, os autorizamos a habilitar un sistema para que a cidadanía poida coñecer en todo momento os usos e as autorizacións que están vixentes na costa galega. Por lo tanto, vai a crear un novo rexistro de concesións e autorizacións no litoral de Galicia, que constituirá nunha plataforma onde iremos colgando de xeito inmediato, en tempo real, cada vez que se conceda unha autorización, unha concesión, e, por tanto, calquer cidadano poderá en todo momento coñecer que se pode facer e quen o está facendo no litoral. Hoxe autorizamos todo o proceso de desenvolvemento para que sexa unha realidade aproximadamente a principios do segundo semestre deste ano. A principios do verán, este novo rexistro xa estará operativo. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, acordamos investir dende este ano ata o ano 2030 65 millóns de euros en actuacións para previr as posibles danos derivados de riscos de inundación. Básicamente, porque tamén hai riscos en zonas costeiras, estos son en áreas fluviais, hai 170 áreas con risco fluvial en Galicia, e acordamos este investimento ata o ano 2030 de 65 millóns de euros para actuar nos ríos galegos e reducir os riscos de inundación e as súas consecuencias. Estamos falando de obras para reforzar a seguridade na contorna dos ríos, actuacións de limpeza e conservación e melloras nos sistemas de predición e alertas e campañas de información e concienciación. Destes 65 millóns, 35 van a ser para obras nas contornas urbanas dos concellos con risco de inundación. Pois están previstas obras en Sada, Gondomar, Padrón, Valga, Viveiro, estas as máis importantes, pero tamén hai outros concellos. Vanse poñer en marcha as primeiras zonas de inundación controlada de Galicia, é dicir, áreas que permitan darlle máis espazo aos ríos, no caso de que sea necesario desviar cara a estas zonas o cauce en caso de moitas chuvias. Xa temos identificadas as 7 primeiras
zonas de inundación controlada que van a estar en Ponteceso, Cuntis, Bayona, Pontevedra, Bueu, Vilagarcía e Vigo. Isto respecto ás obras, respecto á limpeza, imos destinar 20 millóns de euros, 4 millóns cada ano de aquí ao ano 2030 para a conservación e limpeza do caudal dos ríos e despois tamén haberá campañas de información e colocación de concienciación respecto dos riscos de posibles inundacións e tamén colocación de paneis informativos de sinalización de onde están estas zonas para que a xente non se achega a elas nos días de risco. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Emprego, aprobamos destinar 6,6 millóns de euros ao programa Talento Mozo, que o que fai é promover a contratación de menores de 30 anos desempregados. A previsión con estes 6,6 millóns de euros é que se contraten algo máis de 200 mozos e son axudas que se dirixen a entidades que promovan cursos con compromisos de contratación, é dicir, que combinen durante o curso formación e tamén traballo das persoas que se están formando ao mesmo tempo, 12 meses de contrato, e, ademais, os beneficiarios teñen que comprometerse, como mínimo, a contratar se que contratan, porque se trata de que os cursos teñan un mínimo de 10 alumnos, cando acaben estes 12 meses de formación versus traballo, teñen que contratar de xeito indefinido, como mínimo, a 3 das persoas que fixeron o curso. E, ademais, se deciden contratar a máis, terá máis incentivos da Xunta de Galicia para estas contratacións. A previsión é realizar ao longo de 13 cursos, xa digo, con estes compromisos de contratación cando rematen. Cambio de acordo a proposta da Consellería de Economía, hoxe aprobamos o Plan de Ordenación Definitivo para construir o parque empresarial no Concello de Coristanco, que terá 173.000 metros cuadrados e un investimento de 12,5 millóns de euros. Isto está dentro do obxectivo da Xunta de Galicia de aumentar en máis de un 40% o solo empresarial que existe actualmente en Galicia, sumar 8 millóns de euros máis de metros cuadrados de chan industrial cando remate este plan, e estes 173.000 no Concello de Coristanco forman parte dese plan. Aprobamos a ordenación definitiva, seguiremos os trámites para licitar as obras e dispoñer de eses 173.000 metros cuadrados, 12,5 millóns de investimento. Cambio de acordo, o sector primario, a proposta da Consellería de Medio Rural, hoxe aprobamos a distribución das axudas que convocamos no seu momento por valor de 6,7 millóns de euros para promover a elaboración, comercialización e promoción noutros países dos viños galegos, polo tanto, van destinados ás entidades de os adegas, todos aqueles que se dedican a promocionar e vender o noso viño máis alá das fronteras do noso país. A maioría son de Ourense e de Pontevedra, lóxicamente, porque é onde se concentra a maioría da actividade vitivinícola na nosa comunidade. Outro acordo en materia de medio rural, hoxe aprobamos destinar 53 millóns de euros a axudas para favorecer a remuda xeracional no sector agrogandeiro. Vímolo facendo dende hai uns anos, dende o ano 2009 impulsamos a incorporación de 5.000 persoas ao noso medio rural. Lóxicamente, o que pretendemos é que non pechen as explotacións por falta de remuda xeracional e, polo tanto, destes 53 millóns, 23 ímolos dedicar a incentivos para que os mozos entre 18 e 40 anos que queiran facerse cargo dunha explotación agrícola ou gandeira teñan este incentivo, e os 30 millóns restantes irán para financiar plans de mellora de explotación que leven a cabo estes mozos que deciden incorporarse, é dicir, 23 millóns para incentivar a súa incorporación e 30 millóns para as axudas que decidan implantar unha vez que estén incorporados. Cambio de acordo, un balance aportado pola Consellería de Sanidade sobre o investimento en equipamento e tecnoloxía na atención primaria nos últimos 4 anos. Máis de 90 millóns de euros, 90,2 millóns de euros concretamente en equipamento e tecnoloxía na primaria. Por unha parte, 70 millóns de euros a equipos e servizos de todo tipo, salas de rayos, por exemplo, en Rianxo, Ortigueira, Pontedeume, renovacións menores en 25 concellos,
a unidade móvil de radiodiagnóstico na área de Santiago, 300 ecógrafos, material para facer cirurxías ambulatorios menores, investimento tamén importante na atención domiciliaria, aparellos para medir e facer seguimento dos pacientes nos seus domicilios, sensores, aparellos para facer electrocardiogramas nos domicilios, espirometrías, todo isto en material funsible, por así decirlo. E despois, os restantes cartos, ata chegar a eses 90,2 millóns de euros, serían alrededor de 20 millóns para todos os investimentos que foi necesario para a transformación digital importante que se acometeu na atención primaria na sanidade pública. Melloras de historia clínica, as aplicacións para facer seguimento dos pacientes, pois, por exemplo, con diabetes, toda a inteligencia artificial que xa se está utilizando para facer probas diagnósticas na atención primaria, todo isto supuso un investimento de 20 millóns de euros, en total 90,2 millóns de euros nos últimos 4 anos todas estas actuacións que acabo de relatar. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Cultura, hoxe demoslle luz verde aos traballos para a elaboración da futura Lei de Bibliotecas e do Patrimonio Bibliográfico de Galicia. Xa existe unha lei, o que sucede que ten ao redor de 15 anos, durante todo este tempo as bibliotecas convertíronse, evolucionaron moito, cambiaron moito, por iso queremos facer unha nova lei, e convertíronse en espacios claves pois, que garanten o acceso universal á cultura, a alfabetización digital, son tamén lugares de convivencia social, utilizados tamén por moitos estudiantes. Bueno, todo isto son cambios respecto á concepción inicial que tiña esta lei e por iso queremos elaborar esta nova lei ou esta modificación, actualización da que xa existe. Queremos adaptar a normativa a esta realidade actual, os cambios sociais, regular a protección e conservación da produción bibliográfica, sonora, audiovisual e digital que se falla en Galicia, tamén o fará esta lei, establecer os requisitos para formar parte da Rede Galega de Bibliotecas, superficie, accesibilidade, persoal, horarios, actualizar os servicios mínimos que teñen que ofrecer, bueno, en definitiva, todos estes cometidos e empezamos a elaboración desta actualización co compromiso de aprobala e remitir ao Parlamento antes de que finalice este ano 2026. Outro acordo, a proposta da Consellería de Educación, hoxe acordamos asinar un convenio coa FEGAN, coa Federación Galega de Municipios e Provincias, para crear a Rede Galega de Concellos contra o Acoso Escolar. Saben o empeño da Xunta de Galicia, que é un empeño de toda a sociedade, en ter tolerancia cero contra o acoso escolar. Xa fomos pioneiros a hora de prohibir o uso dos teléfonos móviles en colexios e institutos, existen os puntos laranxa para poder alertar de casos de acoso, existe o termómetro para axudar os profesores como ferramenta para detectar posibles situacións deste tipo e agora seguimos avanzando coa asinatura deste convenio coa FEGAM que o que busca non é outra cousa que a colaboración entre administracións, que compartamos recursos, que podamos ter unhas e outras, organizar planes conxuntos de formación, facilitar o intercambio de información que pode ser moi útil entre a que teñen os centros escolares e a que teñen os servicios sociais dos concellos. E todo isto está previsto, ademais, que colabore moi estreitamente, como ven facendo ata agora, a Fiscalía Superior de Galicia e as Forzas e Corpos de Seguridade do Estado. Entro nos últimos acordos xa, que teñen que ver os tres, o último explicado a consellera, coa vivenda. O primeiro é o acordo que nos leva a destinar 5 millóns de euros a seguir avalando os préstamos hipotecarios dos menores de 36 anos para que merquen a súa primeira vivenda, é dicir, cubrir ese 20% que ás veces fai imposible acceder a unha hipoteca porque se cubre outro 80%, pero ese 20% ese aval se lle exixe os que piden a hipoteca. Por lo tanto, o que facemos é destinar 5 millóns de euros para conceder estos avais aos menores de 36 anos para avalar até ese 20% do que é necesario para obter unha hipoteca. Está dirixido, ten o límite da idade, 36 anos, pero se é para adquirir vivenda con carácter, vivenda social, vivenda promovida pola Xunta de Galicia, ese límite non existiría e tamén quen adquire unha vivenda se podería acoller a estas axudas do 20% do aval. Outro acordo nos leva a triplicar ante o éxito de anteriores edicións os fondos que a Xunta de Galicia destina ao chamado
programa Fogar Vivo, que o que busca é que propietarios poñan pisos en alugueiro cun precio social. Moitas veces se necesitan reformas, outro tipo de gastos, e a isto imos destinar 2,8 millóns de euros para darlle a cada beneficiario que solicite ata 16.000 euros, pois que os pode destinar desde obras de mellora ata o pago do seguro do fogar por impagos, quen quera suscribilo. E este ano, unha novedade, ata agora non se podía, se poderán tamén con estas axudas adquirir electrodomésticos para amobilar o piso antes de poñelo en alugueiro social. O requisito sigue sendo o mesmo, poñer o piso en alugueiro, a vivenda en alugueiro como mínimo durante 5 anos, e esta é a segunda edición, triplicamos fondos, ante o éxito da primeira. Na primeira concedimos 240 axudas, por lo tanto, 240 vivendas que ahora mismo, durante 5 anos mínimo, van a estar en alugueiro con precio social. Outro acordo en materia de vivenda, seguimos co obxectivo de duplicar o parque público en 4 anos. Como todos os consellos, traemos un acordo neste sentido. Este é a autorización de licitar a contratación de 36 vivendas públicas nunha parcela que nos cedeu o Concello de Porriño. 36 vivendas, investimento de algo máis de 8 millóns de euros. A parcela ten 1.900 metros cuadrados, está na zona de Sequeiras, no Concello de Porriño, e a previsión, isto é a licitación das obras, é ter rematadas as vivendas antes de que remate o ano 2028. E o último acordo, tamén de vivenda, que vai explicar ahora a conselleira máis pelo miúdo, se enmarca dentro da estrategia de solo residencial que busca, ademais da promoción directa que está facendo a Xunta de Galicia de Vivenda para duplicar o parque actual, queremos tamén habilitar terreos para favorecer que cooperativas e promotores construyan 20.000 vivendas protegidas e ata 5.000 vivendas de precio libre. Isto exixe moitos traballos, tanto do punto de vista administrativo como tamén obras de urbanización, e para iso a Xunta de Galicia agora mesmo está tramitando 12 PIAs, 12 proxectos de interese autonómico en 11 concellos galegos. O de hoxe, é dos máis importantes, dos máis potentes en investimento, afecta o Concello de Vigo. Hoxe aprobamos o proxecto de interese autonómico, o PIA, para habilitar solo residencial na zona do Ofimático, no Concello de Vigo, e construir 2.000 vivendas, prácticamente o 100% con carácter protegido. Son 21 hectáreas na parroquia de Lavadores, en Vigo, xa digo, 2.000 vivendas, e o que facemos para axilizar prazos o máximo posible é traballar conxuntamente na xestión das obras de urbanización dos terreos, aparte de toda a tramitación administrativa. Pero dou a palabra a conselleira para que explique máis por mí. Gracias, presidente. Facilitar acceso á vivenda. Avanzamos sen descanso neste obxectivo e por iso non só temos como reto duplicar o noso parque público de vivenda, senón tamén que nos fixamos o obxectivo de habilitar solo onde se poida construir. Estrategia de planificación, estrategia de xestión, de urbanización, para que no ano 28 Galicia conte con solo urbanizado onde se poida construir. Porque a día de hoxe Galicia adoece de superficie hábil para edificar. E lembremos que sen solo non hai vivendas. Temos xa plenamente operativa a nosa estrategia galega de desenvolvemento de solo residencial. Estamos dando pasos de xigantes neste aspecto. Modificamos normativa. Regulamos os proxectos de interese autonómico residencial. Somos a única comunidade autónoma que o está a facer. Unha estrategia que nos permite tomar a iniciativa dende a Xunta de Galicia, nos permite axilizar trámites, desburocratizar, tramitar pola vía de urxencia, que é o que a situación o precisa. Dende a entrada en vigor desta modificación, o pasado 1 de xaneiro de 2025, temos xa declarados, como dicía o presidente, 12 ámbitos como proxectos de interese autonómico residencial: Vigo, Coruña, Santiago, Arteixo, Ourense, Pontevedra, Lugo, Porriño, Marín, Ribadeo e Vilagarcía.
Queremos garantir solo onde poder construir 25.000 vivendas aproximadamente, das cales 20.000 serán protegidas. E todas estas vivendas protegidas, tanto as públicas como as privadas, terán calificación permanente indefinida, serán protegidas indefinidamente e poderán destinarse, por suposto, tanto á renta, tanto ao alugueiro como á venta. Hai uns días, o Consello da Xunta daba conta da aprobación inicial do PIA do Sagrado Corazón no Concello de Lugo. E hoxe aprobamos en Consello de Xunta a aprobación inicial dun dos 2 PIAs que temos para o Concello de Vigo, porque Vigo é a cidade onde máis inscritos hai en Rexistro de Demandantes de Vivenda de Galicia. Trátase do PIA coñecido como o ofimático. Como podedes ver na diapositiva, sitúase na parroquia de Santa Cristina de Lavadores, ao carón da Avenida de Madrid, que está grafiada en cor vermello. Delimitamos 210.000 metros cadrados de solo, 21 hectáreas en total que permitirán que a nosa cidade medre cara ao sur. Aí está a imaxe. Como chegamos ata aquí? En abril do ano 25 declaramos o interese autonómico. Ese mesmo mes remitimos ao Concello de Vigo esta delimitación inicial aos efectos de que o Concello de Vigo manifestase a súa conformidade. O 5 de xuño do pasado ano, o Concello de Vigo manifesta a súa conformidade, polo tanto, xa procedemos á publicación no Diario Oficial de Galicia desta delimitación inicial e tramitamos toda a tramitación da avaliación ambiental. En decembro do pasado ano xa temos todos os oqueis pertinentes para hoxe poder aprobalo inicialmente. Polo tanto, axilidade e coordinación en todos estes procedementos con todas as administracións implicadas. Estamos ante o inicio dun novo barrio na cidade, con novos fogares, ben comunicado, con espacios verdes, con zonas de lecer, con servicios. Que proxectamos? Como podedes ver na imaxe, proxectamos vivenda colectiva, edificios, que son os que aparecen grafiados en cor marrón. Serán edificios que oscilarán entre as 4 e 7 plantas de altura, agás os 3 bloques de edificios que se sitúan no corón da Avenida de Madrid, que teñen baixo máis 12. Compleméntase, por suposto, con usos terciarios e comerciais complementarios, podendo ter locais comerciais en planta baixa. Un área comercial específica no suroeste que é agrafiada con cor vermello. Reservas de solo para dotación de equipamento comunitario, 3 grandes reservas que están grafiadas en cor azul. A vivenda unifamiliar, illada, pareada ou en rigleira, para facilitar os realoxos é a destacada en cor amarillo. Unha residencia xuvenil xa anunciada para a mocidade que é a destacada en cor rosa. Por suposto, amplas zonas verdes, en cor verde, máis de 2.000 novas árbores, espacios libres e prazas de aparcamento. Podedes ver tamén unha rede viaria perfectamente estructurada, optimizada, interconectada, nova rede viaria que conectará coas infraestructuras xa existentes. Todos os servicios necesarios para darlle vida a este novo barrio en Vigo, lugares de ocio para práctica de deporte, comercios, hostalaría, porque no ofimático tamén se crearán moitas oportunidades de negocio para vigueses e viguesas. Nesta imaxe podemos apreciar claramente ese corredor verde e os espacios libres para disfrutes de familias e visitantes. Polo tanto, resultado final, 2.000 novas vivendas protegidas, que se complementarán cos usos terciarios, máis de 2.000 novas árbores, equipamentos públicos, prazas de aparcamento público, conexións viarias, saneamento, abastecimento, pluviais, redes de iluminación, redes de gas, de telecomunicación, todo necesario para un novo ámbito na cidade olívica, cómodo, moderno, verde e próximo. Os prazos. Este mesmo xoves sairá publicado no DOGA a información pública, que terá un prazo de 15 días para presentar alegacións. Recadaremos os informes sectoriais oportunos, tendo en conta que o estamos a tramitar gracias á modificación normativa con carácter de urxencia. Polo tanto, o prazo de emisión destes informes é de mes e medio. Así as cousas, teremos aprobado definitivamente este proxecto de interese autonómico no último trimestre deste ano 26. A consultora adxudicataria xa ten a encomenda de tramitación do expediente de adquisición dos terreos, polo que xa no vindeiro ano, unha vez adquiridos os terreos, comenzaremos a urbanización do ámbito. Resultado final, no ano 28,
urbanizado o ámbito, concursaremos as parcelas para que promotores e cooperativistas poidan construir estes novos fogares. O investimento previsto nestas obras de urbanización é de 22 millóns de euros, o que, por suposto, hai que sumar ese importante investimento inducido que se producirá tamén e os consecuentes postos de traballo. Seguimos, polo tanto, dando pasos en materia de vivenda sen descanso, nesta vez para facilitar o acceso á vivenda para a cidade olívica. Gracias. Sí, sobre esta cuestión, hai uns días o alcalde da cidade criticaba duramente a Xunta precisamente pola falta de vivenda pública. Quería saber se se puxeron en contacto co Concello de Vigo para explicar aí que este proxecto xa está en fase de realización. E logo unha segunda cuestión é preguntarlle por que hai datos dos colexios de aparellos de impulso de licencias de baixos comerciais. Quería saber se teñen xa datos de se hai un aumento da conversión de baixos a vivenda. Gracias. Vale. Con respecto á primeira pregunta, sí, o Concello de Vigo, evidentemente, todas estas estrategias, estes proxectos de interese autonómico son previamente consensuados co Concello, é dicir, a Xunta de Galicia delimita ámbitos urbanizables para ben, co visto bo do Concello de Vigo. En concreto, o Concello de Vigo foi o 5 de xuño do año pasado cando deu o ok a esta delimitación. Con respecto aos mudas de baixos en vivendas, sí, efectivamente, temos datos que demostran que se están incrementando moito as solicitudes de conversión de baixos en vivendas. Se ben, estamos traballando nesa base de datos, aínda non temos definitiva. Cando teñamos definitiva, será dada a conocer. Boa tarde, presidente. Eu quería preguntarlle sobre o expediente de Altri. Unha vez que se inicia o arquivo anunciado pola conselleira, quería saber se xa supón o carpetazo definitivo ou se aínda, como falta esa autorización ambiental integrada, se aínda podería o proxecto retomarse, se xustificase ou se conseguise esa conexión eléctrica ou se xa queda descartado definitivamente. Gracias. No, imos ver, isto é unha cuestión legal. O proxecto tramitouse como proxecto industrial estratégico e, polo tanto, a súa autorización ambiental integrada iba ligada a esta condición e decae, precisamente, tomamos a decisión porque a falta de conexión eléctrica, como saben, fai inviable o avance como proxecto industrial estratégico e, polo tanto, como autorización ambiental integrada iba ligado a eso, pois seguirá o mesmo camiño. Non sei se queda claro. Pero podería retomarse, ese proxecto tería que empezar a tramitación de novo. Si se acredita que hai unha nova conexión eléctrica, diferente a que aportaron, porque está, bueno, saben que o Goberno dixo que era imposible, sería un novo expediente, polo tanto, volvería a empezar como novo expediente. Boa tarde. Sobre este mesmo asunto, como vostede acaba de dicir, a Xunta di que se inicia o arquivo porque non vai haber unha conexión eléctrica. Esta conexión eléctrica realmente non aparece nunha planificación que non é definitiva e a que a Xunta presentou alegacións. Esas alegacións están pendentes de análise, non se resolveron, porque a Xunta non esperou a que acabase este proceso. E, por outra banda, quero lle preguntar polo acordo firmado entre Altri e a Xunta, que non se fixo público. Quero preguntarle se vostede o coñece, se sabe se inclúe algún tipo de compensación se o proxecto non vai adiante. Gracias. Sí. Bueno, non sei en que quedamos, o sea, se hasta, bueno, foi o primeiro, se hasta o portavoz do partido, o secretario xeral do Partido Socialista en Galicia anunciou en nome do Goberno e despois o Goberno dixo que en ningún caso iba a haber conexión eléctrica.
Durante moito tempo se reclamaba que este expediente non podía seguir aberto e, polo tanto, había que tomar algún tipo de decisión. Mesmo as preguntas moitas veces iban nese sentido. Por lo tanto, ahora hai unha fase de alegacións por parte da empresa que terá que dirixirse ou acreditar ou alguén que efectivamente esa conexión eléctrica, contrariamente ao que todo o mundo dixo, empezando polo goberno e en declaracións oficiais, que esa conexión eléctrica non era posible. Por tanto, a Xunta de Galicia toma esta decisión en función de todo o manifestado e se non é capaz de acreditarse que esa conexión eléctrica existe, se pechará definitivamente ese expediente. Respecto a segunda pregunta, eu volvo a decir que eu sí que coñezo e ten un carácter de confidencialidade tamén da autorización de outras partes para poñerlo en manifesto, pero, dende logo, eso que me pregunta ese non é en absoluto o problema, nin hai que dar ningún tipo de compensación. Eu podo asegurar que, de principio a fin, este expediente foi tramitado con todas as garantías e, por lo tanto, para o seu peche definitivo, as observaremos tamén, non hai ningún tipo de compensación prevista ni nada disso. Incidindo neste asunto do arquivo de Altri, eu quería preguntarlle, vostede di que habría que iniciar un expediente de cero en caso de que a compañía atope o enganche eléctrico por outra vía. Eu pregúntolle sobre iso. Vostede, pola información que manexa a Xunta, ben sexa por contactos coa compañía ou por calquera outra vía, sabe se Altri está traballando na posibilidade de engancharse á rede eléctrica a través de outra vía? Sí, parece ser, Eso se indicou en días recentes, pero en todo caso a avaliación que se fixa toda agora era sobre unha conexión que se presentaba co proxecto e foi o que recibiu o aval técnico. Por tanto, se houbera unha diferente, habería que volver a avaliala e por eso digo que serían expedientes diferentes. A empresa ten manifestado, sí, que quere buscar algún tipo de solución. Desde logo, se a buscara, empezaría un expediente novo. Respecto a esta, volvo a decir, o Goberno Central, anunciado, por certo, volvo a insistir, porque me parece unha circunstancia moi relevante que fala moito da politización de todo este asunto, quen anunciou que non había conexión eléctrica foi o secretario xeral do Partido Socialista en Galicia. E despois, o Goberno Central, os ministros o ratificaron. Así se actúa, con absoluta falta de rigor e de objetividade, pero o resultado é o que vostedes coñecen. Sí, boa tarde, presidente. En relación a outro asunto sobre o anuncio de desclasificación dos documentos do 23F, quería preguntarlle se vostede ten algunha expectativa de que poda sair algo novo ou pensa que xa é todo coñecido. Grazas. Non o sei, pero eu creo que é unha boa nova para os historiadores, probablemente, pero se o Goberno Central, o presidente do Goberno, cree que agora mesmo, con todas as cousas que tiñan que explicar e non están explicando, con todas as preguntas que non teñen resposta, eso non lles interesa revelalo, se cree que agora mesmo, na miña opinión, o máis urxente para o conxunto dos españois é esa desclasificación, entón é que non entende absolutamente nada e a súa desconexión coa realidade é moitísimo máis grande todavía do que da impresión que a mí me dá, que xa me parece que é moi grande. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. Unha, retomando o tema dos compañeros de Altri. Hoxe Ulloa Viva dou unha roda de prensa. En esa comparecencia dixeron... Perdón, a roda de prensa quen a deu? Ulloa Viva, a plataforma Ulloa Viva, perdón. Eles decían que en poder da Xunta había un informe que a UNESCO lle encargou a ICOMOS sobre o impacto que tería no Camiño de Santiago, o proxecto de Altri. E si reclamaban, por decirlo así, o Goberno galego que fixese público ese informe, que eles din que ata agora, a pesar de telo, non se fixo público. A pregunta é se vostede coñece ese informe, se vai facer público. E a segunda cuestión, xa sobre outro tema, é que diferentes organizacións ecoloxistas falaron estes días de que despois dos incendios, os efectos que causaron no chan ou no solo continúan a notarse, sobre todo con perigo de perder toneladas de solo que podía ser, fértil ou forestal. E exixían as distintas administracións, entre elas tamén a Xunta, a que continuase cas actuacións e fixese actuacións máis decididas para evitar isto. A cuestión é se a Xunta está disposta a seguir traballando neste camiño. Gracias. Mire, respecto a primeira... Esa plataforma tense manifestado, baixo a súa responsabilidade, varias veces sobre o expediente, a tramitación,
moitas veces con inexactitudes, incluso con afirmacións insustas para, volvo a decir e insistir, os técnicos que tramitaron todo o procedimento. E, por lo tanto, non quero nin polemizar, nin abondar. Dende o principio ata o final, a Xunta seguiu, e estamos cerca do final, por lo menos deste expediente, a Xunta seguiu e observou toda a normativa en canto a tramitación e en canto a avaliación ambiental. Por lo tanto, imos seguir así hasta o final e non vou nin a polemizar, nin a entrar a contestar afirmacións sobre organizacións que moitas veces, na miña sincera opinión, non é que foran inexactas no que decían, sino que foron bastante insustas e ás veces irresponsables. Respecto á segunda pregunta, somos os primeiros interesados. Saben que fixemos unhas actuacións de urxencia xusto despois dos incendios en previsión de que chegaran as chuvias como chegaron e, por lo tanto, seguiremos facendo. Na parte que nos toca, seguiremos facendo ese esforzo, por suposto, se necesario. Bos días, presidente. Quería preguntarse pola situación das estradas. Daba ao principio o dato de gastos en mantemento previstos este ano. A vista do impacto do temporal, non sei se a Xunta se plantea incrementar o orzamento en próximos anos. E logo queria preguntar pola situación das estradas que non dependen da Xunta. Non son da súa titularidade, pero non sei se hai contactos, sobre todo co Ministerio de Transportes e as deputacións, pola situación das vías que dependen deles, que en algúns casos están en moi mal estado. Gracias. Sí, bueno, efectivamente, ustedes acaban de escoitar na rolda de prensa as moitas actuacións que houbo que facer durante estes días polos temporais. Lógicamente, supón un coste engadido a maiores dos moitos millóns que se adican a mantemento cada ano e que teño claro que hai que facelo. Eu, sinceramente, creo que é mellor facer ou adiar a execución de algún tramo novo de algunha autovía ou de algunha estrada autonómica adicarse a manter o que xa temos. Se fora necesario, porque gobernar e priorizar recursos, creo que o mantemento é absolutamente esencial. Eu digo, se fora necesario, ya que non sexa, é mellor deixar de facer ou facer un pouco máis tarde un tramo novo a cambio de manter nun estado axeitado, como ten que ser, os tramos que xa existen. E, efectivamente, todo o contrario, o que estamos vendo en infraestructuras estatais de moitísimo tráfico e de moitísima importancia estratégica. Sin ir máis lonxe, non solo, pero sin ir máis lonxe, as estradas que nos conectan coa meseta as autovías que están en un estado tan deplorable que hai carrís directamente inutilizados, levan moitísimos días, semanas, algúns meses, sin ninguna traza de arransarse. Simplemente a solución é que por aí non se circula e circulamos como nunha estrada convencional cun solo carril. Dende logo, temos protestado, témonos dirixido moitas veces, non só nós, eu creo que os concellos, asociacións, usuarios particulares, o goberno central, dicindo que é unha situación inadmisible, pero vostedes saben o resultado, eses carrís siguen inutilizados porque están nun estado que fai imposible que por aí se circule sin riscos para a seguridade viaria e sin riscos para os vehículos. E, dende logo, a miña intención é que iso non pase nas estradas autonómicas. Sí, bos días. Quería preguntar con respecto tamén a Altri, obviamente o plan original, tal como está previsto, foi decaeu precisamente polo non do Goberno Central, acabo de dicir varias veces. Quería preguntar se con un goberno diferente, dicir, do Partido Popular, o Partido Popular e Vox, cree que ese proxecto tería máis veces de realizarse, ou tería esas conexións eléctricas comprometidas. E despois tamén quería vincular, falar que lle comentei de Vox, quería preguntar se cree que os problemas internos que están aparecendo en Vox, agora precisamente co Cristo montado en Madrid, con Ortega Smith, e previamente xa fora con Macarena Olona, poden poñer un poquinho, digamos, en apretos a este partido de cara ás eleccións de Castela e León, que parece ser que as enquistas tampouco lle dan tan bons resultados como lle deron en Andalucía, perdón, en Extremadura e en Aragón. Gracias. Sí. Bueno, a primeira, mire, permítame que insista en unha circunstancia, que non é solo a denegación da conexión eléctrica ao proxecto de Altri, e que para facer esa denegación deixan sin conexión eléctrica prácticamente toda a provincia de Lugo
E, polo tanto, para todos os proxectos que necesitaban ampliación, conexión, que se produzan nesa provincia, que es que isto a veces os que solicitaron todo isto tenden a esquecer as consecuencias, pero as consecuencias son esas. Eu non quero entrar en futuribles, eu espero que un futuro goberno, dende logo que non faga é seguir as prácticas que vimos aquí, que sexa un responsable político, os responsables de goberno, quen anuncie unha decisión deste calado, con unha absoluta falta de respeto institucional, e que un novo goberno se dea conta que un dos grandes problemas estratégicos desde o punto de vista industrial que ten o conxunto de España, e dende logo Galicia, é a falta de planificación eléctrica, que hai industrias que se queren instalar e outras que queren ampliarse e, por lo tanto, crear máis postos de traballo e máis riqueza que non o poden facer porque as conexións están como están. Se que celebramos como unha enorme boa noticia e o é a conexión que se acordou outro día en Vigo e que vai, sobre todo, axudar a factoría de Stellantis, pero que era unha máis das moitas que pedíamos, e do resto seguimos sin saber nada, se vai sabendo con cuentagotas ou se vai sabendo con moitísima dificultade. Por tanto, isto é un problema de moito máis calado que un proxecto industrial concreto. Esa circunstancia provocou a decisión que tomou a Xunta de Galicia, pero que hai outras moitas industrias que están nunha situación parecida, sobre todo as que se existen e necesitan máis potencia. Respecto á segunda pregunta, mire, eu non, sempre o digo, afortunadamente non son un experto neses temas, pero nos temas que teñen que ver con Vox, pero falando en xeral, eu creo que a unidade, mo teñen escoitado moitas veces, sobre todo en actos de partido, a unidade para min nos partidos é fundamental. E cando esa unidade non existe, porque hai problemas internos, e normalmente eso ten castigo do electorado. Se isto vai ter unha repercusión nas vindeiras eleccións ou non o sei. Primeiro, porque non me coñezo as circunstancias concretas que habería que coñecer para opinar con máis detalle, e segundo, xa digo, porque afortunadamente nos temas de Vox eu teño poucos coñecementos e me gustaría seguir por moito tempo así. Moi ben, moitas gracias.